bonitos. O que vamos a hacer en el taller es aprender o recordar cómo ser verdaderos superhéroes para acabar con un villano muy malo que es este de aquí. ¿Que quién me dice cómo se llama este villano tan malo? Pues vamos a acabar con él. ¿Sabéis por qué vamos a acabar con él? Porque vos, los nenos, facédenlo todo súper, súper bien. E sabedes moito máis para ser maior. Opa, sustos e outros disgustos son actividades de educación para a saúde nos colexios que levamos facendo xa máis de dous cursos. De lo que pretendemos é achegar a educación sanitaria aos nenos, pero facelo dunha forma divertida. Entón, agora, para adaptarnos un poquinho a esta situación e ser un pouco de axuda aos profes tamén nesta loita contra o coronavirus, diseñamos esta nova actividade que se chama Héroes contra o Coronavirus, no que o que vamos facer é, en tres semanas, visitar todos os colexios da provincia, son en total 155 centros, e neles vamos facer distintos talleres. Unhos talleres para os nenos e tamén un taller para os profesores, un pouco para resolver dudas. A maiores tamén fixemos unhos recursos didácticos que poidan ser de axuda para traballar cos nenos todos estes temas relacionados coa prevención, tanto na casa como nas aulas. Entre eles, pois, temos un cómic, un caderno de actividades, varios vídeos. E o que pretendemos é iso, pois, estar todos xuntos e reforzar un pouquiño esta educación sanitaria, facelo desde a enfermería de atención primaria, que sepan os coles que nos estamos aquí para axudarlle e que, bueno, que todos xuntos saldremos de esta. É unha actividade de reforzo co que pretendemos axudar os profes un pouquiño en canto á prevención de contagio por coronavirus con máis pequeniños. Entón, temos diseñado distintos talleres según a idade, no que a través de xogos vamos a recordar o que teñen que facer para ser verdadeiros héroes. E tamén vamos a aproveitar a visita para reforzar un pouquiño a formación nos nenos, nos profes, e resolver aquelas dudas que os profes nos plantexen. En todos tocamos o da higiene de mans, o da máscara, o de como esbirrar, todo eso tocamos en todas as idades. Despois, con máis pequeniños, centrámonos sobre todo na higiene de mans, en como saludar, en non abrazarse. En normas maiores, centramos en temas máis como tipos de mascarilla, como lavala, a importancia de facer a enquisa epidemiolóxica antes de salir da casa, que hai que facerse un test de síntomas. Os temas están un pouquinho adaptados a cada idade.